Ola amigos, benvindos ao Código MAT. No vídeo de hoxe vou explicar o código FF con HIFF. Podemos accesar páxinas de ayuda sobre como traballar con os cartóis de pasaxeiros frecuentes. Con VFFD podemos ver todos os acordos que existen entre compañías aéreas para utilizar os pontos acumulados no cartao de pasaxeiro frecuente de unha das compañías aéreas e que ten efeito ao viaxar en voos operados por outras compañías aéreas. Con VFFD-IB podemos ver os acordos que unha compañía aérea específica teña, que neste caso é a Iberia, representada pelo código IB. Abaixo podemos ver un parágrafo no cual lembro que os pontos acumulados no cartao de pasaxeiro frecuente de unha compañía aérea concreta poden ser utilizados en voos de outras compañías aéreas que teñan acordos firmados. Nas 5 transaccións seguintes, 1, 2, 3, 4 e 5, o número 333-666-999 representa o número do cartao de pasaxeiro frecuente. A primeira desas 5 transaccións é FFD-IB-333-666-999. Con esa transacción podemos ver informacións do nome do pasaxeiro sen criar elementos novos en unha reserva, que tamén é chamada de PNR. Con FFA-IB-333-666-999 podemos crear elementos do nome, elementos do tipo SSR ao mesmo tempo. Con FFA-IB-333-666-999, UX, podemos crear elementos do nome e elementos do tipo SSR ao mesmo tempo para 3 compañías aéreas. Unha delas é a principal, que é representada pelas letras IB. As outras 2 compañías aéreas SAO as que aparecen no final da transacción. O código UX representa a compañía aérea Air Europa e o código AF representa a compañía aérea Air France. Ambas terían acordos con Iberia para utilizar os pontos do cartao de pasaxeiro frecuente dos clientes de Iberia nos voos desas 2 compañías aéreas. Con FFM-IB-333-666-999 podemos crear elementos SSR cuando o elemento do nome já existe. Con FFR-333-666-999 podemos crear elementos SSR acumulando ao mesmo tempo os pontos de pasaxeiro frecuente no cartao. Na última páxina podemos ver na parte superior unha caixa con borda de cor preta. Ese cuadro representa o que podería ser unha captura de tela do computador. Abaixo dese cadro podemos ver 3 cadros menores. 1, 2, 3. Eses 3 cadros foran feitos como objetivo de explicar o cadro grande. Comezo con a explicación, con a explicación desta páxina. Vamos. Amadeus nos mostra na parte superior VFFD-IB. Para que lembremos que solicitación fixemos. Ese tipo de captura de tela aparecería cando presionásemos Enter no teclado do computador após escrever a transacción VFFD-IB. Agora vou explicar o significado de FF Agreements, IB Agreements 9. Esta parte representa o título principal da resposta que nos foi oferecida pela Amadeus.
podemos ver dúas informações. Uma e dúas. If agreements IB indica que vamos ver os acordos que a compañía aérea Iberia ten con outras compañías aéreas para que seus clientes posan utilizar os puntos acumulados no cartão de pasaxeiro frecuente nos voos das outras compañías aéreas. A outra información é Agreements 9. Esa información nos indica que o número de compañías aéreas que ten acordos asinados con a Iberia é un total de 9. No último cuadro explico a última parte do cuadro grande. Neste cuadro. IB /AM space AR space AZ space DL space KL space MH space QF space SP space UX. Antes da barra vemos IB para nos indicar que a compañía aérea principal da busca é Iberia. E depois da barra vemos 9 códigos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, códigos de dúas letras, que poderían representar as 9 compañías aéreas que ten acordos con a Iberia. Amigos, chegamos ao final do vídeo. Os vídeos a seguir serán executados da mesma maneira que eu fiz, ou sexa, explicar cada unha das partes de Amadeus da forma máis extensa posible. Lémbrese de se inscrever e curtir este vídeo se você gostou deste vídeo. Non se esqueza de compartillalo con cualquier persoa que posa estar interesada. Sería un bon presente tanto para quen precisa un reforzo quanto para quen non entendeu o programa. Acima de tudo, sería un bon presente para estes últimos, que agora ten unha segunda chance con meus vídeos para aproveitar o tempo e o diñeiro alocados no pasado e que finalmente poderán lucrar. Moito obrigado e voute dizer a mesma coixa de sempre. Amor para ser amado.